Perseo é a ferramenta que permite unha busca integrada nos recursos bibliográficos impresos e digitais dispoñibles na Biblioteca da Universidade de Vigo, así como noutros recursos alleos. Para acceder a él, entramos na páxina web da Universidade, imos á Biblioteca, atopar información e seguidamente buscador Perseo. Aínda que non é necesario para facer as nosas buscas, sí que é recomendable iniciar sesión autenticándose para poder dispor de outras funcións adicionais, como ver e renovar os nosos préstamos e tamén para acceder aos recursos de suscripción se accedemos dende fora da universidade. Perseo ofrece dúas opcións de busca, a simple e avanzada. Introducimos os termos na caixa de busca. Neste caso serán dislexia e educación. Neste desplegable, que se abre automáticamente, podemos elexir se queremos localizar os termos en todos os contidos, só no catálogo da biblioteca, só nos recursos electrónicos ou ben buscar na bibliografía recomendada. Escollemos en buscar todo. Os resultados podémolos reordear e filtrar por distintos criterios, como que estea disponible en liña, en acceso aberto ou na biblioteca. Neste caso, supoñamos que só nos interesan libros que estean en español ou inglés. Nesta parte aparecerán os filtros que temos activados. Na páxina de resultados proporciónase información breve cos datos de título, autoría, ano de publicación, tipo de recurso e disponibilidade. Neste caso é en liña. Facendo clic nestes 3 puntos, amósase unha serie de iconas que nos permiten exportar a referencia a diferentes xestores bibliográficos, descargala como un arquivo RIS, imprimila ou mandala por correo. Cando nun resultado aparece indicado que se atoparon varias versións, significa que hai varias edicións distintas da obra. Para velas, debemos premer en ver todas as versións. Para saír desta xanela, hai que facer clic en volver á lista de resultados. Ao primer nun título, ábrese unha nova xanela con toda a información sobre o documento, título e autor, a biblioteca ou bibliotecas na que está disponible e a súa asignatura, que é a localización física dentro da biblioteca. No apartado Enviar a, temos as iconas de exportación e no apartado Obter, se estamos autenticados, podemos facer unha reserva do título indicando a biblioteca onde o queremos recoller. Para cerrar a xanela e volver á páxina de resultados, prememos sobre a aspa situada á esquerda. Neste caso, imos buscar artigos de revistas electrónicas sobre turismo en Galicia. Primeiro, seleccionamos recursos electrónicos e introducimos o primeiro termo deixando marcado calquera campo. Eleximos o operador booleano correspondente, que neste caso será o marcado por defecto, e no segundo, imos marcar que recupere aqueles nos que o termo Galicia aparezca no título. De ser necesario, poderíamos engadir máis liñas. En tipo de material, escollemos artigos, e tamén temos a posibilidade de determinar o idioma ou acoutar a busca por datas. Na páxina de resultados, na columna da esquerda, seguimos contando cos filtros para afinar máis a nosa busca. Cando prememos nun título, accédese a información completa e podemos ver todas as fontes que proporcionan acceso ao texto completo deste documento. Aquí vemos que temos acceso en liña por dúas vías distintas e que a disponibilidade de cada unha delas é diferente. Ás veces, o acceso ao texto completo do documento será directo, pero noutros o acceso lévanos á revista e dende alí temos que localizalo no seu ano,
volume e número concreto. Esta información témola na descripción do recurso, así que neste caso temos que ir ao ano 2019, volume 30, número 2 e seleccionar as páxinas 307 e 326. Se o que nos interesa son publicacións periódicas como revistas científicas, prensa, etc., podemos usar o buscador de revistas. Podemos procurar unha en concreto introducindo directamente o seu título ou o seu ISSN, ou ben seleccionar unha das categorías que aparecen na parte esquerda para localizalas por ámbito temático. Por exemplo, imos buscar revistas do ámbito do dereito, política e goberno e dentro delas seleccionamos Ciencias Políticas. Os resultados amósanos as revistas tanto electrónicas como en papel, ordeadas alfabéticamente. Se entramos nunha delas, accedemos a toda a súa información. Debaixo dos enlaces de exportación contamos cun buscador de artigos dentro da revista, por título ou palabra clave. Nesta parte temos os provedores que proporcionan acceso ao texto completo. Neste caso, DOAG dende o 2019 e Free Ear Journal dende o 2006. Así mesmo, esta publicación está disponible en versión papel nas bibliotecas dos 3 campus. Por último, no menú superior temos acceso directo á relación de recursos electrónicos e ás biblioguías elaboradas pola biblioteca. E se prememos nos 3 puntos, aos formularios para suxerir unha compra, solicitar unha obra en préstamo interbibliotecario, etc.